Socialista galego cree no transporte ferroviario. Nosotros creemos que en Narón, máis que ter unha muralla, que había en algunhas ocasións se ten entendido como unha muralla que corta a nosa cidade, creemos que é unha oportunidade, non? Que pode permitir, se facemos un urbanismo adaptado á existencia desta vía, pois pode permitir que os naroneses teñan un transporte que outras cidades xa quixeran para sí. Están moitas veces pedindo o tren o metro lixeiro e, sin embargo, nosotros xa temos de alguma maneira este metro que... Sí, bueno, temos tren, hai que mirar que nos poñen tren para unha tarxeta que xa está emitida fai 2 meses e ainda hoxe non se pode utilizar, non? Porque non hai un acordo por parte da Xunta de Galicia para que se poda utilizar, o cal supón que todos os veciños e veciñas de Narón pois teñen que pagar o doble polo seu billete, non? Creemos que xa non se pode perder máis tempo e que ten que facerse operativa esta tarxeta. Lanzadera, vamos con una lanzadera.